Sen querer entrar en liortas e disputas con Ribeira, concello que, segundo el, si defende os seus intereses, o vello político boirense carga contra o actual executivo municipal, liderado por José Ramón Romero. Acúsao de parálise e de non defender como debera a Boiro, para a consecución da tan ansiada residencia para o municipio. E eu non teño nada contra Ribeira, que a xente estupenda, además eu vou moito por ali. Pero non se pode discriminar a Boiro porque non representamos a Boiro. E eu, como presidente do ICE Boiro, lamento moitísimo que haxa pasotismo en Boiro, na política, e tamén lamento que todo vaya para o partido que goberna a Xunta. A Xunta ten que fazer unha residencia en Boiro, porque a merece, porque hai xente para iso, e levamos 20 anos, algúns, non todos, peleando pola residencia. Así que pido aos políticos de Boiro, aos ciudadanos de Boiro, que tomen nota, unha vez máis, que nos quedamos igual que nos quedamos sin hospital. Pero non só iso, Velo critica tamén o anterior alcalde, Xoán Xosé Dieste, que neste tempo, 8 anos como alcalde e 2 como voceiro municipal, tampouco foi quen de conseguir a residencia para Boiro, dando así cumprimento a unha moción presentada por ICE Boiro hai 5 anos e que resultou aprobada por unanimidade en pleno. Dieste non sei que fai agora, porque hai 5 anos aprobamos por unanimidade todos os partidos políticos unha moción que presentou ICE Boiro pola residencia e aportamos os terrenos, e os terrenos están aportados e non vexo por que a Xunta de Galicia, con tanto descaro, anuncia a segunda residencia en Ribeira e a Boiro nos deixa descolgados.